O Chantada B perdeu por 0-1 Sangoñedo contra un Brollón que segue pensando no ascenso. Os da Pobra puxéronse por diante moi cedo e os de Juan, aínda que o tentaron e tiveron ocasións, non conseguiron perforar a meta rival. Creo que fixemos un partido bastante bom, bastante serio. O malo foi que se adiantaron bastante pronto, no minuto 12, así nun erro noso. Puxéronse por diante no marcador. Tivemos varias ocasións, tanto na primeira metade como na segunda, por medio de Adrián, de Cubano, de Jordi, de Adri. Mentre que eles sí que é certo que tiveron outra moi clara na segunda metade, na primeira metade, perdón, cunha doble parada de Suizo, pero bueno, sin ser esa, creo que non fixeron moitas máis. Nos levamos o peso do partido en todo momento, xeramos bastantes ocasións a pesar da fortaleza defensiva do rival, pero o balón non quixo entrar e non fomos quen de puntuar. O adestrador chantadino recoñece que, inda que están a xogar ben, os resultados non están acompañando, polo que teñen que romper a mala xeira. Sí, eu creo que a imaxe do equipo nos tres últimos partidos foi boa, pero bueno, pagamos moitas veces que nos tres casos empezamos con resultados adversos nos primeiros minutos, e iso pois marca moito. Bueno, pois teremos que cambiar esa dinámica, porque a pesar de estar facendo bons partidos, só sumamos un punto dos últimos 15, toca nos sumar xa dunha vez. O Chantada B ocupa agora a novena praza e os equipos máis próximos na táboa chegáronse máis. Sen embargo, están 8 puntos do cuarto pola cola, polo que a situación non é preocupante. Esta derrota propiciou que nos adiantase o Caso Verde na clasificación, ademais, Paradela e Porto Marín acercáronse, tanto eles como Atlético están pois, a tiro dun partido. Os tres últimos clasificados xa os temos matemáticamente pois, descartados. Bueno, Ferreira, que está cuarto por abaixo, que é a última plaza de posible descenso por arrastres, pois está 8 puntos. Co cal, nestas últimas xornadas, como vimos dicindo, sempre suman moito estes equipos da zona baixa e temos que solventar a papeleta sacando un resultado positivo en Paradela. A vindeira xornada xogan en Paradela, que é o 10º clasificado. É un equipo que está a 2 puntos por debaixo nosa, co cal é un partido moi importante, no que debemos romper esta dinámica de derrotas e tratar de vencer, ou polo menos sumar un punto que nos permita manternos por riba deles na clasificación. O outro equipo de Chantada en segunda autonómica, o Chantada Atlético, tamén perdeu esta xornada. Caeu por 4-1 na casa do líder, o Becerreá, que ademais xa é o campeón da categoría. Os chantadinos víronse superados por un Becerreá moi forte e motivado que quería festexar o campeonato e o ascenso no seu campo. Os de José Ángel atopanse 12º a 5 puntos do Ferreira, que marcaría o descenso. Con 9 puntos en xogo, os chantadinos necesitan algún punto máis para estar tranquilos de cara á permanencia. O vindeiro partido xoga na casa do Porto Marín, que leva un punto máis que os chantadinos, unha boa ocasión para sumar os 3 puntos e subir na táboa.